Eu son Manuel María. Nacín o ano 29, o 6 de outono, en Outeiro de Rei da Terra Chana. Son dunha casta reixa de labregos, fideles á súa terra e a seu Deus. Agora son namorado. Eu son Manuel María, cantor da terra chá que vou vos digo. Cantor da terra chá que leva un cravada nas entranas, penso eu. Eu son Manuel María, labrego con algo de poeta. Por eso gardo as albas no fondo dos meus ollos e ando de devagar o meu camiño e pídolles ás cousas súa tenrura e aos homes pídolle verdade. Non teño máis tarefa, son unha humilde folla que se alaia na noite escura movida polo vento. Eu son Manuel María, eu son tan só o xa decembro. Terra chá. A terra chá somente sente. Un pouco aquí, outro acolá. Mil áreas, moi terrazo, un ceo chumbo e tráxico no que andan as aves agora. O resto é soedade. Dimensións. Ollada da terra chá dende as alturas. É semellante a un mar en calma. Pra medila só valen dúas mensuras. Cerrados de corazón, fanegas de alma. Todo comezou en a casa de Hortas. Ti sabes, Outeiro, que eu son Hortas e recoñécesme por teu, aínda que non me ames e me trates como alleo. A miña caste teu os seus ancestros no teu chao e tornada foi coa terra túa, moura e xenerosa. Feito son da lanxe coa que os avós ergueron a casa en que nacín. Ao carón do Outeiro de Rei está Penas de Rodas. En Gaioso, ollando á chá, hai dúas penedas ergueitas. Semellan non ser verdad redondeces tan ben feitas. As penas de Rodas son dous ollos alucinados, que espían con atención os eidos máis alonxados. Se ambas penas se desfán, arde co mundo un tesouro. Unha pena é de alquitrán, a outra unha trabe de ouro. Non sodes, non, cantería, ou penas de encantamento. Temo que calquer día vos poida levar o vento. E no concello de Begonte está Saavedra. Miña Virxe dos Milagros, raíña, miña señora, cuida do pan que nos agros anda a florear agora. Crucei as augas do Miño pra me chegar á túa beira, e ti sorrisme amoriño con sonrisa feiticeira. Na alma traio soidade, no corazón unha aurora, ti reinas na terra chá, eu son labrego, señora. E no concello de Guitiriz adícalle tamén Manuel María un poema a San Alberto de Parga. Meu claro canteiro río Parga, co brazo rexo e longo do caneiro, detén a auga, soségala, remánsala, para que espelle árbores e uces, a prodixiosa ponte medieval, a beleza do gótico aldeano, eternizada en cantería para erguer, entre nós, o teu lar, a casa túa. Ó San Alberte, ó San Alberte, vós non somos a lastimosa tribo resignada, pausada e firme dos chairegos. Agora detémonos na lagoa de Cospeito, donde escribiu estes versos. A miña lagoa é de cospeito, deitada ao pé de Ayamonte, e brillando como moeda enormísima de prata, ao milagreiro espello. Debaixo da súa delicada pel de vidro e lúa, agáchase un país de marabilla, habitado por oucas, espadanas, curriolas, cecais e corais, ornando os xardíns das cidades solagadas. Vería, Valverde, lucerna luminosa que visite con ollos asombrados e o corazón ateigado de alegría. E ora, uns versos á súa querida Vilalba, capital da Terra Chá. Vilalba, dona da chaia, soportando un ceo gris, sobre a gracia da abelaira anda a cantar un malvís. Vilalba, bella planura, gallopada dos Andrade, raíña da fermosura nun trono de señardade. Oh, vila do mencer, misteriosa, silandeira, firgua de lúa a tremer, da color da abidoeira. En Villarente Abadín, unhos versos ao poeta Aquilino Iglesia Alvariño. Outeiro ao sul, ao norde a pastoriza, coa señardá do Miño adolescente, e ti, Aquilino, sempre en Vilarente, onde a terra chá remata e agoniza. A túa canción, precisa e inmorente, na fala que nos salva e eterniza. Música de Díaz Castro e de Crecente, e sé irrenunciábel da Galiza.